Bos días a todos e a todas. Eu vou dar unha visión bastante rápida e esquemática do que entendemos desde as ciencias sociais que é a mobilidade sustentable. Lóxicamente, é posible que moitos dos que estades aquí presentes descoñezades exactamente que é o que fai un xeógrafo. Vexo que hai compañeros xeógrafos tamén entre o público. Despois, ao final, darei algunhas pinceladas. Ahora quería comentar un poquinho as imaxes que están saindo, porque vexo que están, como están pasando automáticamente, creo que é o máis procedente, ¿no? Esta imaxe que ven vostedes é bastante sintomática, porque amosa que estamos ante un cambio de ciclo, ante un cambio de modelo. No ano 71 celebrábase a desaparición dos tranvías en Barcelona. É bastante curioso que agora mesmo estamos celebrando todo o contrario, estamos tratando de potenciar sistemas de transporte sostibles, pero durante moito tempo, digamos que o que se trataba era precisamente de favorecer a chegada do automóvil. Por iso, ese cartel que poden ver detrás de min é bastante emblemático da antiplanificación, ¿no? E de como cambiou o paradigma. Bueno, isto é a provincia de Pontevedra, Forcarei, seguramente algúns o recoñecerán. E é unha imaxe que traio, bueno, é Forcarei, pero hai moitos lugares que podría poñer como exemplos parecidos do que é unha utilización extensiva do espazo público e unha, bueno, pues unha perda de protagonismo do peón, ¿no? ante o que é o urbanismo. As rotondas, de alguna maneira, veñen a ser o triunfo do automóvil frente ao peón. E as rotondas, canto máis grandes son, máis espacio baleiro temos dentro que habitualmente non se utiliza. En San Petersburgo, como ven vostedes aí, vemos outro exemplo do que é un foco equivocado, a enorme praza monumental do centro de San Petersburgo, a Praza Imperial, ao lado do Hermitage, utilizada como un estacionamento de autobuses. Son ideas que todos temos bastante claras xa, pero que desde aí, que só temos claras desde aí uns cantos anos, porque antes a sociedade non entendía que isto non era correcto. Sin ir máis longe, as nosas prazas, os nosos espazos públicos eran lugares de estacionamento masivos. Como ven vostedes aí, isto é algo que chama a atención, digamos que canta. Son pequenas cousas, pequenos exemplos que todos temos xa claros. Ou esta imaxe, por exemplo, en Compostela, na entrada do Camiño Francés, Patrimonio da Humanidade, Camiño Francés, Camiño Primitivo e Camiño do Norte, onde se pode ver un ciclista baixando en sentido contrario, o cal está prohibido, e como outros ciclistas que van diante teñen que subir as beiras rúas porque o que ven de frente é o tren turístico. Nas nosas cidades hai conflictos polo espazo, nas nosas cidades hai problemas de convivencia entre peóns, entre coches, e para eso están os plans de mobilidade urbana sostible, para regular e para poder chegar a un modelo de cidade máis habitable entre todos. Poño estas cousas, estes exemplos, porque eu creo que, en realidade, os PEMUs e para mellorar a mobilidade nun municipio non creo que fagan falta grandes investimentos millonarios. Estamos moi afeitos a facer grandes infraestructuras e probablemente o que faga falta son microactuacións de sensibilización, de coordinación entre diferentes actores, actuacións moi sutis que requiren moito diálogo, pero que, desde logo, teñen que ter unha estrategia común. Polo tanto, este é o sentido dos PEMUs. Non se trata de facer, de gastar, desde o meu punto de vista, milleiros e milleiros de euros en cousas que logo non funcionan, sino en facer microactuacións conectadas entre sí e que teñan un sentido. Por exemplo, carga e descarga, como ven na imaxe, son cousas que se poden mellorar, que se poden regular. Como ven aquí, pois aínda temos moito marxen de mellora. Con frecuencia tamén esquecemos a sinalización ou a sinalética. Esta imaxe está tomada en Bonn, na antiga capital da República Federal Alemá. Ven vostedes unha sinalización para os peóns, moi clara, moi sintética, moi concisa, realmente cumpre a súa función perfectamente, non atosiga, pero ao mesmo tempo ofrece unha información moi, moi clara, con pictogramas, sin estar recargada, non ten unha rotulación excesiva. Ven vostedes que só recurren a traducción ao inglés no caso en que é necesario. A sinalización é, sin dúbida, un dos grandes problemas que temos nas nosas cidades, e para eso tamén está dentro da estrategia dos PEMUs.
insisto, é bastante máis económico unha boa campaña de señalización que non o mellor comprar un montón de cousas carísimas que logo non serven. Deberíamos reflexionar entre todos sobre estas cousas que non costan tantos cartos, pero facilitan a vida. Tamén deberíamos tamén reflexionar, e aquí, bueno, unha opinión persoal, como moitas veces estas operacións de desembarco de cousas como tranvías ou cousas que costan moito diñeiro nas cidades, a veces son operación de marketing tamén, como por exemplo, pues, no caso de Milús en Francia, en donde houve todo un proceso de xentrificación en relación coa entrada do tranvía. Pero en todo caso, sempre creo que é mellor facer cousas que non facer nada. E estes debates habrá que dalos. En Francia, desde logo, danse moitos debates sobre novos sistemas de transporte, sobre tren de alta velocidade, tranvías, etc. Aquí ao lado, na cidade do Porto, temos exemplos interesantes de cousas que eu creo que están ben feitas. Ainda que domesticar e xestionar a toda a mobilidade e o tráfico no Porto non é nada sinxelo, vostedes coñecerán perfectamente a cidade, bueno, deron pasos moi interesantes, como, por exemplo, tomar esta decisión, que foi, no seu momento, impopular, que é a ponte, a famosa ponte de Don Luís, que comunica a Vilanova de Gaia con Porto, restringir, prohibir o tráfico automóvil e convertelo no eixo fundamental de circulación do metro. Tamén, como ven aí, con unha pasarela para os peóns turistas que poden apreciar ben o río. E esta outra imaxe tamén, fíxense, é a marquesina de Xoán XXIII en Santiago de Compostela, que no seu momento foi moi celebrada porque permitía estacionar os autobuses moi cerca da catedral, a 300, 400 metros. Hoxe en día está empezando a ser moi contestada xa. Non de forma masiva, pero sí algunhas persoas que empezan a pensar que isto é poñer as cousas demasiado fáciles para a xente, ¿no? Levar os autobuses hasta a cociña, ¿no? É dicir, que a mobilidade tamén vai cambiando, e vai cambiando a cidade, e probablemente haxa que ir pensando, repensando cada pouco que modelo de mobilidade. O mellor, ese excursionismo que chega en autobús e que nos ateiga ao centro da cidade de buses, igual se podía poñer un pouco máis longe, ¿no? E isto, outra imaxe de decisións que hai que pensar moito antes de poñelas en práctica, é na cidade inglesa de Durham, probablemente este mellor pronunciado da segunda maneira, pero bueno, disculpen, está no norte de Inglaterra e optou por introducir a peaxe urbana, unha medida que é bastante contestada. En principio parece unha gran idea restringir a entrada dos coches e poñer unha tarifa nas cidades, pero na práctica ten inconvenientes. Un dos inconvenientes é que, ao ser unha tarifa fixa, neste caso de 4 libras, ao final, despois de poñerse en marcha, nas cidades só se veían Porsches, Lamborghinis e demais, ¿no? Quere decir que ao final eran os cidadáns de maior poder adquisitivo os que podían pasearse en coche pola cidade, mentras que a xente de menos recursos non o podía facer. Todo isto que acabo de poñer de manifesto, e xa termino, amosa que é verdade, podemos facer moitas actuacións, podemos ter moitas ideas, e seguramente esas ideas por separado e a nivel teórico poden ser moi boas, pero ten que haber unha estrategia global, ten que haber un modelo de mobilidade, e todas estas microactuacións teñen que estar ao servizo desa estrategia global, porque senón, grandes ideas como pode ser a de poñer un peaxe aos vehículos, que nas que eu creo que todo o mundo que apoia a mobilidade sustentable está de acordo, poden volverse en contra da cidadanía ou en contra dos que a promoven. Solo desde a planificación e desde un modelo de mobilidade global, local, e se é posible supralocal, pero eso, esas son, o mellor, palabras maiores, podemos chegar a ter unhas actuacións exitosas, e desde logo creo que está na filosofía do IDAE, non? Que esas actuacións non sexan aisladas, non sean aisladas, non? Sino que respondan a unha estrategia coherente e global do territorio. Gracias. Boas tardes, vou tentar ser breve para logo fomentar o debate. Vou presentar a proposta da mobilidade, o núcleo urbano da Guarda. Hai que dicir que esta é unha proposta moi orientada, focalizada a un problema básico que existía no núcleo da Guarda, que ten que ver, sobre todo, co condicionante xeográfico. Moitas veces a xeografía, sobre todo nestas zonas costeiras, nestas zonas de portos, as vilas madiñeiras, teñen
importantes problemas respecto da súa accesibilidade ao porto, que soe ser tamén un elemento non só estruturante da propia vila, senón que tamén un dos principais focos económicos. E ao mesmo tempo existían graves problemas, como veremos a continuación, cando pase a diapositiva, sobre todo respecto de como foise construindo a Vila da Guarda, en xeral, por temas topográficos, por temas de accesibilidade, por temas de como construíse, existía unha importante problemática relacionada coa accesibilidade, accesibilidade universal, accesibilidade dos peóns, pero tamén, sobre todo, existía unha importantísima dependencia do automóvil. Unha dependencia do automóvil que ocupaba o espazo público sen ninguna traba e que, ademais, polas características propias do viadio, que dan vías moi estreitas, vías sen a capacidade suficiente, entorpecía ou dificultaba tamén a mobilidade peonil e a mobilidade ciclista e o transporte público, obviamente. Existía un problema relacionado co turismo tamén de transporte público. A intención, a visión estratégica formulouse a dos niveis, a un nivel municipal de carácter estratégico, orientativo, e un nivel no concello, no núcleo, moito máis normativo, moito máis concreto, pero o que se procuraba era dotar cunha certa flexibilidade, cunha certa capacidade que posteriormente o concello puidera seleccionar unha serie de actuacións e relacionar unha serie de estrategias, unha serie de estrategias orientadas cada mes a dar os problemas existentes. Estrategias que tenían que ver, sobre todo, cun cambio na visión e un cambio na orientación do modelo existente, que, digamos, ou procurábase pasar de un modelo orientado cada automóvil a un modelo moito máis vencellado ao peón e a bicicleta, co transporte público como elemento complementario. Esas estrategias estaban orientadas a sete grandes estrategias que tiñan que ver con enlazar e artellar, e dicir como conectábamos o concello co seu entorno. Había unha dificultade básica e moi importante respecto á accesibilidade no núcleo e respecto á accesibilidade á propia vila. Evidentemente, esta accesibilidade tiña que ver coa posición xeográfica de A Guarda e as dificultades que tiña respecto a orientar un modelo de tráfico moito máis sustentable debido a que a súa estrutura estaba baseada en vías territoriais polas cales o tráfico tiña que atravesar parte do núcleo para poder acceder ou para poder circular. Esta estrategia de enlazar levou a racionalizar a rede viaria, que inmediatamente conducíanos a formular unha estrategia de mobilidade urbana que permitía, digamos, racionalizar non só a estrutura viaria, senón que tamén seleccionar aquelas zonas que podían ser moito máis orientadas que ao peón, aquelas zonas de peonalización, entendendo a peonalización non como a restricción absoluta do automóvil, senón como unha serie de grados nos cales o automóvil podía pasar ou non pasar, dependendo da se da residente, se da servizos, se dan turismos, etc. Esta estrategia tiña a súa contrapartida, tiña a súa extensión dun sito, digamos, orientativo, dun sito de como liñas de actuación orientativas para o concello, para a mobilidade rural, como podíamos trasladar esta serie de estrategias o resto do concello, non só para o núcleo, digamos, como determinados itinerarios peonís e ciclistas podían mellorar a accesibilidade de cada núcleo, tamén tendo en conta, sobre todo, as dimensións do concello da Guarda, as dimensións e as posibilidades existentes respecto da topografía. É certo que o núcleo da Guarda ten problemas topográficos moi evidentes que dificultan a accesibilidade, pero, en cambio, ten unha chaira importante que permite facilitar a comunicación dos núcleos cada o núcleo da Guarda. A parte disso, estrategias orientadas cada a mellora e recuperación do espacio público, a humanización das vías, como acadar unha distribución moito máis equilibrada do espazo público, como non o coche ten que colonizarlo todo, senón que tamén ten que haber espazo para o peón, a bicicleta, as actividades tamén, e como esta mobilidade, como esta visión da mobilidade podía estenderse cada a mellora da racionalización e a valorización dos recursos turísticos do concello, a través de sendas turísticas, rutas cicloturísticas, estacionamentos e servizos turísticos orientados e baseados na mobilidade.
Unha estrategia que supoño que a BCAODA moi importante na nosa opinión tiña que ver coa accesibilidade. Accesibilidade, accesibilidade para todos, accesibilidade universal. A Guarda ten importantes problemas de accesibilidade respecto á existencia de moitas escaleiras, pendentes moi dificultosos, dificultades de comunicación entre zonas moi distintas, e considerábamos que era moi importante, era unha cuestión esencial, integrar esa accesibilidade nas políticas públicas, orientando o Concello a que introducise accesibilidade nas seus diseños de rúas, nas novas modificacións, na mellora e humanización das rúas, e tamén unha cuestión fundamental que ten que ver coa seguridade, os camiños seguros, como os nosos nenos, os ancians, etcétera, teñen a posibilidade de camiñar de forma segura e acceder aos equipamentos, entre outras razóns, porque os equipamentos en a Guarda o colexo atópase nunha zona, a zona deportiva, a zona escolar atópase nunha zona, digamos, alonxeada, non moi alonxeada, pero un pouco alonxeada, que tiña que realizarse a través dunha estrada con un certo tráfico, con unha certa intensidade de tráfico que se daba problemas de seguridade, e como todas estas estrategias pendían ou dependían dunha serie de proxectos estratégicos moi importantes nos cales definíamos quen tiña que facelo, como facelo, cando facelo, e unha programación temporal. Accesos, como acceso portuario sur, unha problemática moi clara en todas as vilas madiñeiras, a dificultade moitas veces de acceder cando o anterior acceso agora mesmo é totalmente urbano e non ten a capacidade para permitir o paso de camións ou vehículos pesados, ou a mellora das rúas, a mellora das roldas. A Guarda tiene un problema respecto ás súas roldas e respecto de como esa mellora da accesibilidade e das roldas permitía mellorar a distribución do tráfico, unha distribución do tráfico xa non tan focalizada en dúas vías principais, senón que nunha serie de vías tangenciais, e que a parte disso permitía levar a cabo estas estrategias de peonalización, estas estrategias de humanización no núcleo. Creo que con isto, máis ou menos, foi unha visión moi rápida do estudo da Guarda, pero logo supoño que cabe a pena. Temos a oportunidade de traballar nun territorio de menos de 20.000 habitantes, nas tres ocasións. Para nós son espazos moi determinantes para o que pode ser a construcción da Galicia do futuro. Entendemos que tuvemos unha tremenda fortuna de poder facelo. Nos traballamos sobre todo sobre unha materia, sobre a materia do espazo público. O espazo público como elemento contendor de as actividades humanas, as relacións sociais, as relacións económicas, as actividades de intercambio. Todas elas operan nese mesmo espazo do que nos temos dotado e ao que nos temos que cinguir e sobre o que temos que traballar. A mobilidade é unha delas e evidentemente interopera con todas esas xentes que comparten ese territorio común. E, polo tanto, entendemos que ese debe ser o punto nodal de toda a nosa intervención. Evidentemente, a lectura vai ser sempre a todas as escalas. Vamos a aportar sempre as metodoloxías que debimos desenvolvendo con sociólogos, con antropólogos, que a arquitectura, o formal, sempre dando unha lectura xeral na que podamos ver como todos os operadores económicos, como todos os operadores relacionais, como a distribución do asentamento, nos dan o marco e a partir dai podemos construir unha estrategia a desenvoltar, porque temos que ter claro que estes espazos nos que nos chegamos non tiñan un plan estratégico previo, en moitos casos non tiñan nisiquera un plan xeral, e digamos que o noso equipo viña a cubrir dun plumazo casi todas esas necesidades. Evidentemente non podemos, pero si temos que intentar ter en conta todas esas necesidades para poder meter nesa batidora. Sempre partimos de facer en todos os casos medicións coidadosas, intentar dimensionar ben o problema, ver eses déficits que tamén se comentaban nas situacións previas, incluir os traballos xa feitos, tampouco vimos descubrir a pólvora, se hai aforamentos, se hai estudios previos, se hai pensamento, nos vamos a facer, vamos a retomar e a incorporar, e, sobre todo, preguntando moito. Vamos a preguntar, fixémolo moito en as neves, especialmente cunha sociedade civil moi artellada, na que había moitas comunidades de montes que querían contar moitas cousas, aí chegaron incluso a axudarnos no faseamento e na elección das propostas concretas.
noutros casos tivemos nos que activar máis a poboación, como pudo ser o caso de Mondariz, ou outras veces era unha cuestión máis concreta de poñer en dúbida unha idea preconcebida. Pero sempre ter claro que estamos en espazos onde o 15 ou 20% da poboación está no núcleo central e o 80% está fora, ver cales son eses déficits, cales son eses fluxos e poñer o problema ben en relativo. Evidentemente, aquí non vamos a poder falar de investimentos en transporte público en escala grande, non vamos a poder falar o mellor das supermazás ou de grandes palabras que podemos escutar noutros sitios, pero iso non quita que non haxa necesidades concretas moi, moi urxentes, como a seguridade no acceso do colexio para os pequenos, como a chegada dende as parroquias, ou poder poñer en valor certos percorridos turísticos ou de valorización etnográfica ou etnolóxica, que se non se atan ao día a día, é imposible desenvoltar e dotar dunha coherencia, dunha capacidade de desenvolvemento. Non? Si pensamos nestes espazos, vamos a ter sempre esa idea de espazos sin traballo ou sin ideas previas, pero hai moitas ideas ali acumuladas que moitas veces por falta de tempo, de capacidades, de xente disponible, non se poden levar adiante, e a nosa idea é sempre preguntar moito e intentar desenvoltar. Cales son as ferramentas? Como vos dicía, preguntar moito, mirar que cousas operan en cada sitio. No caso do Rosal, era un tema moi concreto ou bastante concreto dunha praza dentro dun conxunto, entón había que ver que representaba ese espazo, que interoperaba, cales eran os elementos identitarios, cales eran os elementos clave para que eso permitise chegar ao centro, valorizar e, sobre todo, facer unha docencia cara fora de cales debían ser as novas praxes a desenvoltar noutros ámbitos. En As Neves foi permitir que toda esa xente que tiña moitas reclamacións de como moverse, como chegar, como interactuar ca vila, pudesen facelo, ordenar, sistematizar e comunicar. En outros casos foi unha cuestión máis de ver as capas, ver como era ese comercio, como era esa natureza, como era esa mobilidade, intentar casalo todo. Evidentemente os obxectivos teñen que cumplirse, se ten que xerar unha reducción nas emisións, se ten que mellorar a calidade de vida, se ten que mellorar a calidade ambiental, pero non podemos pasar de vista que hai poucas ocasións en concellos desta dimensión de pararse a pensar, de ter un equipo grande, variado, que poda realmente plantexar cales deben ser os eixos a futuro. Moitas veces o exiguo da dedicación incluso dos propios políticos non lles permite atacar máis que a ausencia particular de cada un deses momentos. Nos nese sentido, estamos bastante satisfeitos de que moitos destes traballos que desenvoltamos xa están empezando a eclosionar. Sempre hai medidas a corto plazo, medidas a medio plazo e medidas a longo plazo. Moitas veces pode ser simplemente crear un discurso suficientemente bon como para que a alcaldesa ou alcalde podan ir á administración competente e pedir unha mellora nun ámbito. Un proxecto detrás, podes pedilo, podes razonalo, é moito máis doado. Outras veces é xenerar unha imaxe suficientemente potente como para poder transmitir tanto aos políticos como a poboación a necesidade de tomar eses cambios, de tomar esas novas formas. A transmisibilidade das ideas para nos é clave. Moitas veces é repensar un centro, a veces é crear unha imaxe suficientemente atractiva dunha praza. En cada sitio debemos de ter claro que é o que necesita. Son concellos moi variados, de situacións xeográficas moi distintas, a veces dependentes dunha área urbana, a veces, sendo máis pequenos, son cabezas dunha comarca moi cativa. En cada caso deberemos ver que é o preciso. Mondariz foi unha revisión prácticamente completa do sistema viario, con ordenación de tráfico e recuperación de vías peonís tradicionais. No Rosal foi un tema de un espacio concreto, de como dende ese centro nodal se irradiaba esa nova maneira de moverse cara as parroquias. En As Neves intentamos tamén enlazar moito discurso patrimonial, é dicir, intentar sempre buscar cales son as cuestións fortes de cada concello e ilas incorporando. Insisto, hai que garantir sempre accesibilidade, hai que garantir seguridade, hai que garantir reducción de emisións e hai que buscar sempre solucións operativas. Operativas ao curto e ao longo prazo, que se podan implantar xa con pouco orzamento, recurrir a medidas de urbanismo táctico, a ser moi creativos cando sexa preciso, intervencións de mínimos, pero tamén ter esas grandes pezas que nos permitan ilusionar, que nos permitan decirle a xente, mira, donde había antes unha ringleira de estacionamento, ahora non o vai a ver, quizás este estacionamento este ali, pero igual no teu local dentro de 4 meses vendes máis, igual nos 2 primeiros, non, é certo. Pero temos que darlle a toda a xente que ten que contar estas cosas ferramentas para ilusionar e para creernos que esos modelos teñen que ser viables.
Nos ata agora, tuvemos tres experiencias concretas e a idea é que os concellos empecen a desenvoltálas. En algún xa se está empezando e creemos que pode camiñar na boa dirección. Bueno, moitas gracias a todos. Como levamos un pouco de retraso co horario previsto, eu tiña algunha pregunta ou teño algunha pregunta para a mesa, pero primeiro pareceme que procede que se alguén do público quere facer alguna cuestión, alguna pregunta, que darlle primeiro a oportunidade de facela. E se non gustaríame explicar un pouco, porque o formato que plantexamos, que era transdisciplinar, pero tamén multiescalar, non? As distintas escalas coas que abordamos cada un de nós estes proxectos, coa visión de Miguel un pouco máis ampla, máis xeral, a nosa, que foi dun concello de máis de 20.000, a de A Guarda de Terrabanza de Gael, que era cun concello alrededor de 10.000 habitantes, e a vosa con concellos alrededor de 5.000 habitantes, preguntarvos un pouco cal foi eso para vos, o factor que falaba César, o vicepresidente da Diputación, no, na introducción, se a escala realmente importa ou cales son as diferencias que sentides e actuades noutros espacios. Comenzo casi co mesmo orde que tivemos nas intervencións. Bueno, por suposto que a escala é importante. De feito, a nivel, dependendo de que escala empreguemos, estaremos facendo ordenación do territorio ou urbanismo, non? Si collemos unha escala provincial, faremos ordenación do territorio. Si descendemos ao ámbito urbano, faremos urbanismo. Claro, a escala é sempre complicado conciliar un tratamento de ordenación do territorio que sexa coherente co urbanismo. E máis, hai concellos que son netamente urbanos, hai concellos que teñen unha parte importante de rural, hai concellos que son moi rurais. A planificación da mobilidade tamén debería, eu entendo que desde o principio, isto é un tema que deixo aquí para o debate, ¿no? É complicado que sexa supramunicipal, pero no futuro, primeiro sería isto, supoño que habría que arrancar por aquí, pero de cara ao futuro habría que tentar facer unha planificación supramunicipal ou comarcal de algún xeito, ¿no? O problema é como se delimitan esas comarcas e iso é meterse en camisas de once varas. Pero sí, a escala é fundamental, non é o mismo un pequeno municipio que ten unhas necesidades concretas moi, moi, moi básicas seguramente, que basicamente é mover as persoas do seu municipio, os principais centros de actividade económica e de servizos, con unha forte importancia do transporte rural e do transporte a demanda, que é un municipio en donde hai persoas que conectan a través dese municipio, que utilizan infraestructuras nodais e que recibe viaxeiros e mobilidade en tránsito, ¿no? Por suposto, a escala é fundamental, eu creo, ¿no? Nese senso, é aí onde está, eu creo que aí onde está a complexidade do problema, ¿no? Pero bueno, non me estendo máis, claro, é un tema que daría para debatir horas, ¿no? Sí, no, pois, Gael, un pouco, pois, na mesma liña, cal sería a diferencia se tiverades actuado nun escenario maior ou menor con relación co que fixetes na Guardia? A escala está claro que é fundamental, pero tamén considero que é moi fundamental a situación dentro do territorio do concello. Non é, as necesidades non son as mesmas se estamos a falar dun concello vencellado a unha área metropolitana ou dun concello vencellado a unha comarca moito máis rural. É certo que as necesidades non son as mesmas porque os fluxos moitas veces son moi diferentes, os fluxos teñen que ver tamén ca oferta de infraestructuras existente, tamén, sobre todo, ca oferta de transporte público, coas debilidades e as fraquezas que teñen nos nosos territorios, no noso territorio máis rural, pero tamén, sobre todo, ten que ver coa compacidade, co núcleo, coa capacidade do núcleo para poder establecer medidas de ordenación urbana ou medidas moito máis vencelladas a unha estrutura moito máis urbana. No caso da Guarda, atopábamos cunha estrutura
moi compacta, pero tamén moi dificultosa respecto da propia colocación, da propia situación do núcleo e respecto, sobre todo, da capacidade do viario, sobre todo. Eso ten moito que ver coa ocupación polo espacio público, a ocupación do espacio público polo automóvil, sobre todo. É certo que hai medidas, na miña opinión, relacionadas a nivel municipal, relacionadas sobre todo coa conectividade dos núcleos, cada o seu centro de servizos, que soe ser ben a capital municipal ou ben o núcleo de Maior, e a permitir que esa conectividade sexa en modo sostible. Eso creo que é fundamental. Nese senso, creo que a escala non é tan definitiva, non é o punto crítico. É máis, na miña opinión, na situación dentro do esquema funcional a nivel territorial que caracteriza uns fluxos determinados e, sobre todo, dentro do tipo de núcleo máis compacto, menos compacto, con máis posibilidades ou menos posibilidades para establecer medidas de carácter, de humanización das rúas. Gael, pois, na mesma liña, como dixa, te centraste un pouco nesa explicación da dificultade ou a diferencia da escala pequena, casi trasladaría o debate este da escala a situación de dificultade na súa execución agora que os concellos van contar co apoio da Diputación para a elaboración destes plans de mobilidade, as distintas dificultades que na túa opinión consideras que se van a topar dependendo a escala na que se interveña, non? Porque supoño que así o ves. As dificultades iniciais van a ser, creo que, moi similares en todos os sitios. Digamos, hai unha certa oposición xeralizada ao cambio. Sempre vai haber persoas moi animadas e moi animosas querendo cambiar, pero van a ser unhas poucas e ben localizadas, e unha resistencia xeralizada a mudar casi calquer cousa. Eu creo que a grande diferencia entre intervir nun espazo grande e un espazo máis cativo é a forza inicial dos primeiros golpes, non? Cando tú colles nunha vila de 10.000 ou 12.000 habitantes e fas unha transformación urbana tangible e visible que en un ano e medio, en dous anos e medio, empece a haber un cambio plausible nos xeitos de moverse, no comercio, na actividade, no turismo, é moito máis doado levar adiante outras medidas. Nos espazos cativos é moito máis complexo porque non teñen capacidade moitas veces de captar esos fondos como para facer un golpe de efecto que sexa tan transformador. Entón, nese sentido, hai que ser moito máis cuidadoso, estar moito máis cerca da xente e facer unha pedagogía moito máis grande. A veces hai que ir máis o día a día e menos o que o mellor pode ser efectista. Ás veces eso, mellorar o acceso ao centro de saúde ou mellorar o acceso ao colexio ou a seguridade dos cativos nun percorrido pode ser moito máis efectivo. Entón temos que nese sentido, creo que ser moi, moi claros en que se elixe e por que se elixe. Porque os medios son escasos e porque equivocarse pode facer que a xente se vote encima e, sobre todo, que o político se vote atrás, que é casi máis complicado que a xente se vote encima. Aguantar, eu entendo, non estou nesa postura, pero entendo que ten que ser complicado. Pero paciencia e, sobre todo, acertar nas primeiras medidas, creo que é o tema. Bueno, pois, eu, a verdade é que, Valerio, penso que esas palabras que teñen que quedar un pouco na mente de todos os representantes municipais que están hoxe aquí, porque a dificultade agora que eso van contar co apoio, que, como decía Francisca, dentro do Ministerio, cando a convidamos a esta xornada, era unha situación extraordinaria onde a Diputación vai apoiar para que todos os concellos conten con plans de mobilidade, que teñan a posibilidade de obter estas axudas, porque a dificultade estaba precisamente niso, en ter o documento previo, as ideas estaban en todos os concellos, o que pasa é que esa exigencia previa de ter o PEMUS aprobado e medido para poder elaborar esas actuacións era o que complexizou moito a execución destes proxectos. Agardo que agora esta iniciativa poida facilitalo, e agora, como xemos un pouco retrasados, facemos unha pausa de 20 minutos para que despois o Deputado Provincial de Mobilidade presente un pouco, introduza un pouco este apoio da Diputación. Moitas gracias a todos.